Pois estamos nesta mañá de venres. Este 10 de outubro nos visitan alumnos e alumnas de quinto A e B do Colexio Díaz Pardo do Burgo e temos a súa profesora Cristina Gómez, creo que era que dixera ben. Que tal? Moi bo día, Cristina, te vou a subir o micro. Que tal? Moi bo día. Hola, bo día. Dixen ben, Cristina Gómez, Sí, Cristina Gómez, E Cristina Gómez, que fai Cristina Gómez hoxe aquí con tanto neno e con tanta nena? Pois estamos varias compañeiras e os nenos de quinto A e quinto B visitando a radio. E que impresións están a levar? Vos que estades con eles así, aquí veixo moito nerviosismo, os ollos abertos ás cosas que decimos. Sí, están aprendendo moito e penso que están moi ilusionados, todos querían participar e falar. Tendes que agora está moi extendido por os centros, non? O tema da posibilidade de ter emisoras de radio nos colexios. Eso que tal funciona? Sí, nos hai uns anos saiu no centro a idea de ter radio escolar. A verdade é que estamos encantados porque, aparte de que é unha radio en galego, entón podemos traballar a expresión oral en galego, aprender vocabulario, é un lugar moi importante para iso, pois é tamén un xeito de reunir a comunidade escolar, de festexar cousas a nivel de centro. Nos, por exemplo, temos varias seccións de radio, unha sección que é de humor e os nenos contan chistes, outra sección que é de cultura, outra de deportes, e tamén pois falamos dos aniversarios dos nenos e nenas e dos profes do centro, por exemplo. En definitiva, como explicaba eu antes a eles, as noticias que lles poden interesar dentro do que é a vosa comunidade, non? A comunidade escolar. Exacto, sí. Ademais de participar os nenos de quinto e as profes de quinto e a profe de música, que é a que traballa tamén con nós con este proxecto, pois hai cabida para calquera persoa do centro que queira participar, calquera alumno de calquer curso, profesor. Vamos, que se intenta que todos podan participar. Ahora, para participar aquí, querían todos. Querían todos, tivemos que botalo a sortes. Preséntanos un poquinho aos que te están acompañando. Sí, pois agora acompáñanos Susi, Tiago, Avia e Tomás, de quinto A. De quinto A, eso sí. Hai que decirlo porque, cuidado, non estar en A que en B, porque son... Claro, a clase para nomealos ben. A ver, os ides presentando vos. Tendes aí mira, vou dicir así en directo. Tendes ese cable do auricular que vai seguindo ata aquel aparatiño e tendes un control de sonido, un para regular o para poderme escoitar a mí. Efectivamente, se lle dades aí, ides poder escoitarvos moitísimo mellor. A que hora me vas escoitando? Como te chamas ti? Yo me llamo Susi. A ver, Susi, le voy a subir el micro a Susi, de quinto A tamén. Sí. E a Susi lle gustaría traballar nunha emisora municipal ou é moi complicado? Como ves? Pues a mí me da igual trabajar. Con que gane dinero, a mí. Bueno, pero e ti que crees que é máis importante, ganar dinero ou que te guste o que fas? Que me guste lo que hago. Ah, entón xa non é o mismo. Claro, bueno, ganar dinero non sei se moito ou pouco, pero nunca é suficiente. Pero que crees que é o máis difícil de traballar aquí nunha emisora de radio? Pues aprenderse lo que hai que decir, porque yo de estudiar non soy mucho. Non eres moito de estudiar? Non sacas moi boas notas? Notas buenas saco, pero... Pero entón que estudias? No, estudiar non estudia. A profe estudia ou non estudia? Atende moito en clase, ademais. Sí. Que iso é moi importante. Eso é o máis importante, diría. Aproveita o tempo, claro. Bueno, e aquel caballerito que está aquí, como te chamas ti? Tiago. Tiago, e Tiago, le gusta a radio? Sí, pero traballar é moito para min. Por que é moito, home? Es como moi pesado e hai que estar aí encima todo o rato. Bueno, pero son todos os traballos, non son a radio, Ya, pero para mí é moi difícil a radio. Cantos anos tes? 10. Bueno, ao mellor dentro de 2 ou 3 xa te parece máis fácil, Eso pode ser. Que te gusta máis a ti escoitar na radio? Programas de música, programas de deporte, informativos? Programas de deportes. Te gusta algún deporte en particular? Sí. Cuál? O fútbol. O fútbol. E xogas o fútbol? Sí. Onde xogas? No Olímpico de Rutis. Ah, e en que equipo? De Olímpico, en que categoría? No Alevín A. Mándalles un saúdo aos compañeros, non? Se nos escoitan. Que lles dices? Que ides gañar este partido esta fin de semana. Tendes liga esta fin de semana? Sí. Contra quen xogades? Contra o Betanzos. Hai que gañar o Betanzos. Con todo o respeto ao equipo do Betanzos, pero claro, os de Culleredo temos que gañarnos, non? Sí. Bueno, e esta rapaza que está aí tan caladiña, como te chamas? Avia.
Avia. E Avia tamén de quinto A. Avia lle gusta a radio. Que te está parecendo esta visita? Un rollo que vos está echando aquí o locutor ou non? No, pero tampouco quero traballar nisto. No, por qué? Non te gusta? Non, pero me parece moi complicado. Que é máis complicado, falar ou elaborar a información, as noticias? Eso é mellor o que máis chollo dá, non? Sí. Sí? Bueno, o sea que non te ves ti de xornalista de maior. Non creo. A ti que tipo de noticias te gusta que den pola radio ou pola tele? Entrevistas, porque é moi curioso e dá información. E hai algún tema así en concreto a que ti te gusta máis? O cine, a tele, pois o mellor os deportes, como dicía antes o compañeiro? Hai algún tema que ti escoites máis? O música? Música. Música, non? Te gustaría ser unha periodista especializada en música? Non sei. Non sabes, aínda é moi cedo. E este caballeriño que está aquí tamén, como se chama este rapaz? Tomás. Tomás, me dixo con forza, Tomás, eu son Tomás, de Radio Culleredo. E a que lle gusta escoitar pola radio a Tomás? Os deportes. Os deportes, pero sodes moi deportistas vos. E tamén xogas o fútbol como compañeiro? Onde xogas ti? No Montañeros. Ah, no Montañero, bueno, temos un equipo aí de Coruña, entón, bueno. E en que liga estades a xogar? Con... Tamén, o sea que meu amigo Tiago sodes amigos, pero no campo non. No. Que mellor equipo, o Montañeros ou o Olímpico? Eso hai que velo no campo. Aí está, mira que ben. Bueno, que tal esta experiencia de falar pola radio? Foi difícil? Foi así? Non vos puxestes nada nerviosos, No. Que vos pensaba que os iba a despoñer nerviosos, pero non me parece a min. Ben, a experiencia ben, non, Cristina? Que te parece se damos paso a outros compañeiros que falen, que temos como unha cola grande de un montón de xente que quere ver si o mellor dentro nuns anos estades aquí, aunque sexa moito traballo, o mellor con unha emisora así. Bueno, pues moitas gracias por visitarnos. E nós continuamos esta mañá da Radio Culleredo. Imos facer un pequeno paso, unha pequena transición. Ahora van pasar os compañeiros que estos son alumnos de quinto A, supoño que agora virán alumnos de quinto B, para poder ter as súas impresións desta mañá de venres. Insisto que nos visitan nenos e nenas dos quintos, do A ou B do Colexio Isa Díaz Pardo, do Colexio de O Burgo, e temos aquí un montón de xente que neste caso están acompañándome aquí no control de son, que están intentando ver pois como funciona a radio dende dentro, tanto pois nos estudios, no que son os pois os locutorios, como tamén a labora dos técnicos e técnicas que neste caso pois neste caso que nos ocupa e que lles ocupa a vostedes, pois son eu quen realizo as dúas funcións. Un momentiño, facemos un pequeno alto e continuamos. Cando foi a última vez que te sentiches ben? En Galicia precisamos 500 doazóns de sangue cada día para axudar a moitos enfermos. Comparte saúde, doa sangue. O meu xa o tes. Estábamos a facer esa transición, salían uns rapaces e entran outros, os quintos A e B do Colexio Isa Díaz Pardo do Burgo, que neste caso con Sandra, a profesora Sandra, me parece que me dixeche Fernández, fíxate, tanto neno e nena, deixalle un momentiño auricular a Sandra para que nos presente un pouco os convidados que temos aquí, que teñen moitas ganas de falar. Que tal, Sandra? Pois moi ben, é un gusto estar aquí nesta radio por primeira vez. Que tal a experiencia? Moi ben, maravillosa. Vertixinosa, non hai nervio casi. Decían eles que estaban moi nerviosos, os anteriores, dende logo, non tiveron nervios ningún. Nada. Como facedes para que se porten tan ben? Pois tratando un pouco o respeto, non? Hacia outro, hacia vos neste caso que estades aquí, falando de que ao final estades dedicando un tempo a eles, eles teñen que mostrar o respeto tamén. Tamén é certo que no cole iniciamos hai 2 anos a nosa radio escolar, entón tamén é unha preparación para eles e elas para que teñen tamén... unha bagaxe, certa bagaxe, non saben ao que se van a enfrentar. É que lles espera, claro, entón é moi interesante que se enfrenten a isto por primeira vez para despois empezar no cole. E os vedes que realmente les gusta isto? Moitísimo. ¿Sí? É unha aprendizaxe maravillosa a todos os niveis. Preséntanos, por favor, os compañeros e compañeras, que os locutores futuros que están aquí contigo. Aquí temos connosco a Paula Neira, a Leticia, a Mila, a Diego e a Cristian. A ver, vamos a ver. Deixeles falar. A ver, ahora. empezamos por aquí, por exemplo. Achégate o micro, a ver, como te chamabas ti, entón? Yo me llamo Diego. Diego, que Diego me decía que era o responsable de chistes. Creo recordar que me dixo antes de empezar o programa, que era o responsable de chistes do grupo. É verdade eso? Sí.
E iso como... Que fai un responsable de chistes? Pois encárgase de contar chistes e decir cosas graciosas. E os compañeros que están ao lado del... Conta ben os chistes, Diego, ou non? Sí. Sí, ti como te chamas? Cristian. Cristian, é bo contador de chistes, Diego? Sí. Sí. Diego, nos contas un chiste? Te animas así? Sí, sí. Pero, oye, que sexa gracioso, Vale. A ver que chiste nos vas a contar, Un chiste que se poda contar pola radio. Vale. Un niño le pregunta a su madre que le va a regalar por o seu aniversario. E a nai lle responde: "Ves ese coche tan bonito de aí? Pois uns calcetíns do mesmo cor." Un chiste moi galego, con moita retranca. Vale, a ver, Cristian, que a Cristian le preguntamos que tal contaba os chistes. Os conta ben, Os conta ben, Diego. Te está gustando a visita? Sí. Que é o que máis te está a gustar? Pues que me tocó hablar. A ti te gusta falar, e de que te gusta falar? De fútbol. Fala para o micro. Aí, de fútbol. Sí. Xogas o fútbol tamén? Sí. Donde xogas? Porque xa tiven na anterior visita, había dous, un que xogaba no Olímpico, outro no Montañeros. Ti xogas donde? No Sportingburgo. No Sportingburgo, o sea que temos ya rivalidade, un do Olímpico e outro do Sportingburgo. En que división xogas ti? En segunda división. E que tal vos va este ano? Acabades de empezar, ¿no? No, aún no hemos empezado la liga. Estamos con los amistosos y para la semana que viene pues ya empieza la Estades liga. na pretemporada. Sí. E este ano que ides facer nesa campaña? Ides quedar arriba? Ides gañar o campeonato? Pues é moi difícil eso? Pues esperemos ganar la liga. Sí? Tenes equipo suficiente ou non? Sí. Hai moitos equipos. Cal é o rival máis forte? Que pensas ti que pode ser? Olímpico. Olímpico, bueno, pues mira, hai rivalidade, vai haber derbis aí tremendos. Como se chama esta rapaza que está aí enfrente de min? Eu chamome Paula. Paula, e a Paula lle gusta o tema da radio? Sí, demasiado. Sí? Estás disfrutando desta visita ou non é o que esperabas? Porque mellor non é o que esperabas, Te está gustando? A min non recordo de que Sandra me haya dicho que íbamos a gravar. O sea que unos nervios así. A mellor non o sabía nin Sandra, A mellor non o sabía Sandra. Pero bueno, se vindes á radio tendedes que falar un pouquiño. A nos gusta que se nos visitan, pues que disfruten de toda a experiencia. Que te está a parecer? Se pon nervioso un cando fala pola radio? Sí, un pouco. Pois eu non te vexo moi nerviosa. O estás facendo moi ben, Que te gusta máis escoitar pola radio? É a radio o que máis te gusta ou te gusta a tele? Te gusta outro tipo de... Sí, tamén, pero a radio tamén... Sí? É moi interesante. E que escoitas máis na radio? Ti música, programas como a este? Música, porque a radio solo a escochar no meu coche, entonces a música solo. Bueno. E te ves traballando así de locutora, de maior? Bueno. Nunca se sabe. E esta rapaza que está aquí tamén, como se chama? Empezamos Leticia. por aí. Perdón? Leticia. E Leticia lle gusta o mundo da radio? Sí. Sí, bueno, pode ser, non? Tenes radio escolar, me dicen, non? Estades aí con... Sí, no meu colexio sí temos. Sí, e facedes programación normalmente? Sí. E escoitas a radio do cole? Tens que dicir que sí, porque agora que me dicen, no, eu non escoito nunca. E dirán, como que non? Sí? Sí. Que te parece que pode facer a radio? Que servicio pode dar unha radio como esta? No cole, informar das cosas que... Informar sobre as noticias que pasan no cole. Sí. Cal é a noticia máis importante que pasou no cole así últimamente? Houve algunha importancia, algunha noticia así destacada ou un cole tranquilo, que non pasan así cousas? Un cole tranquilo. Sí, os portades todos ben. Sí? Dice a compañera que está... A profe non di igual, como se chama esta rapaza que está ao lado de Leticia? Mila. Sodes un cole tranquilo, os portades todos ben ou non? Más o menos. Como que más o menos? Explícame eso. A veces hai alguna que outra pelea e ya. Como que? Vos peleades? Non vos pelexades que sodes boa xente. Vos pelexades moito, sí? No mucho. Tú non te peleas nada? No. Bueno, e a ti te gusta isto da radio? Sí. Sí? Te gustaría de maior... non é o mismo que vos din que logo vir e traballar, lógicamente, un traballo como outro, non? Cando un é maior, claro, todos os traballos son moi bonitos, pero teñen as súas cousas, pero crees que así que te gustaría que sería unha salida así laboral? Como lo ves? Como ves? Te gustaría traballar de locutora? No. Que te gustaría máis? Si estuveras unha radio de locutora ou de técnica, como estou ahora cos aparatos, como ves? Ou de facer entrevistas a xente pola calle? Facer entrevistas. Con unha grabadora, ir preguntando. Cal é a noticia para ti máis importante destos días? Ti agora cando escoitas a radio, ves a tele, cal é a noticia
que te parece que é máis importante? Pues Hai algunha noticia así que a ti te preocupe ou que sigas, que estés atenta? no, No, en especial cando escoitas a radio, que te gusta escoitar? a música o tempo. A música é o tempo, claro, porque hai que saber que tempo imos ter para salir, non? Bueno. Que tal a experiencia? Ben, entón non vos poñestes nerviosos ni nada, non? No. No? No, un pouco. No pi. Pero pouquiño, eu penso que pouco. Nos ides visitar máis veces? Sí. Se nos dan a oportunidade. Vale, pois a próxima vez facemos un programa con vos xa traballado, se queredes, sobre algún tipo de tema que tal, elaborades un traballo na clase, o ides preparando e sacades un programa voso feito así, un programa xornalístico, periodístico, que vos parece? Ben. Vale, os deberes que vos poño, ¿Sí? Vale. Gracias por visitarnos, De nada. Gracias. Gracias.